Cando os peregrinos do Grupo Nós chegan ao Pico Sacro, a emoción é dona de todos eles. Risco e Otero Pedrallo caeron de xeonllos no chan e recitaron a pregaria tradicional. Pico Sacro, líbrame do mal que eu traio. No cumio do Pico Sacro agardaban por eles os seus irmáns de Ideal. Son un feixe de rapaces do Seminario de Estudos Galegos, que axitan unha gran bandeira e van ao seu encontro berrando "Terra a nosa". Din que nos días claros vense ao lonxe as torres da Catedral, o convento de Santa Clara e o Monte Pedroso. As 4 do serán iniciaron o descenso cara a Compostela.